Máis de 150 deportistas daránse cita este domingo no Liceo de Noia para participar no Campeonato Galego de Sabate organizado polo Club ITF. A xornada comezará ás 10 da mañá coas pesaxes para dar paso á competición. Pola mañá disputarase a Copa Federación Galega de Sabate, con competidores de 7 a 17 anos e gran presencia de deportistas locais. Pois sobre as 10:30 empezarán as competicións. Este tipo de competición de sabate tipo liguilla non é eliminación directa como na maior parte dos deportes de combate, sino que todos os participantes da categoría se enfrentarán entre eles, teñense que enfrentar entre eles, os que máis puntos sumen serán os que ganen a categoría. A Copa Federación acabará ás 4 da tarde aproximadamente, ca entrega de premios na que temos previsto que se fagan cargo dela as autoridades municipales e máis os directivos do Liceo. Xa pola tarde comezarán as probas do Campeonato Galego no que os competidores Martín Iglesias e Jacobo Vilas parten como favoritos. O prato fuerte da xornada, no que, pois temos dous competidores especialmente fortes para esta proba, que son o noso campeón Martín Iglesias e Jacobo Vilas, que son competidores moi experimentados, que xa conocen esta especialidade. De feito, Martín participou no Mundial o ano pasado en África, e Jacobo conoce tamén moi ben isto, además que está moi experimentado en outras probas tamén, o sea que confiamos en que os seus resultados vayan a ser bons. Logo, na proba junior, temos un competidor, Antón Neo, que tamén é un competidor que está entrando con moita forza nesta categoría e confiamos tamén en que saque moi bons resultados. Dende o Concello quixeron agradecer a implicación do Club ITF, que a través deste tipo de eventos contribúen a manter viva a gran afección polo boxeo e deportes de contacto existente na vila.